Dime que o que pensas do que nos dixo outro día o DJ Panascas cando falamos con el. DJ que? O DJ Panascas. Pinisquis? De Labañou, sí. Pintisquis? Como dixeches? O DJ Panascas. Di qui? Di qui o di qui? Coñécelo, De yo? Xurxo. Quen dixeches? O DJ Panascas. Pintisqueiro? Panascas. Panascas? Panquitascas? O Panascas. Mala, mira, é un pedazo de motor. Es quere curtirme, xa sei, quere meterme unha juma, terme enfilado. Pero dá volta. Métolle un meco e directamente para o catre. É un jolai redondo. Pois seguro que non é mal pavo. O que fai falta é que lle meteran así un toque en toda a jarolada, bumba, coa man aberta, a ver se reaccionaba. En fin, declaración institucional. O Coruño é a lingua sagrada dos antigos xefes. E nós, os xilixidos de Monte Alto, somos descendentes directos daqueles másters que non se achantaron diante dos romanos no Monte Medulio. Que non? Xa digo eu que son daquela da tarde. Que? Valeu? Perfecto, Xurxo, moitas gracias por atendernos. Pois daquela chorbitada sagrada, di aquí que desmonten o retello que che vou levar por aí a tomar uns cacharros. Aforo eu que estamos en Monte Alto, que non? Bune no es lo que hay. Mi puril no me dejaba ni fumarme un